Aquí comienza Voces de Bergantiños, un programa de Radio Voz que te informa de lo que tienes más cerca. Radio Voz, con Verónica Couto y Fran Rodríguez. Son as 11:17 da mañán. Hoxe imos dar cabida nos estudios de Radio Voz aquí en Carballo. O en sí, no imos escoitar, ademais en riguroso directo, un debate electoral que non se asusten os nosos ointes, ainda falta casi un ano para as eleccións municipais, pero os protagonistas de hoxe son os rapaces do CPI As Revoltas en Cabana de Bergantiños, que levan ademais xa semanas traballando no que é unha auténtica campaña electoral. Crearon os propios partidos coas súas bases, fixeron cartelería, fixeron sintonías dos partidos, debates, mítins, hasta crearon unha lei do centro. Témolos por aquí nos estudios e vou vos presentar aos integrantes deste debate. Son alumnos, como dicía, do CPI As Revoltas. Está con nos Noé Souto, Pedro Suárez, Lucía Suárez, Miguel Blanco e Tania Pastoriza. Bos días, rapaces. Bos días. Que tal estades? Preparados para o debate? Sí. Bueno, como o tempo na radio é limitado, os rapaces prepararon un debate no que van a introducir cada un dos seus partidos que, como dixen antes, crearon eles, algo que, bueno, seguro que agora lles vai ter outra idea máis perfeccionada do que é o mundo da política. Vai a empezar Noé Souto. Noé, preparado? Sí. Pois cando queiras. Ola a todos, son Noé Souto, de primeiro de ESO, e voume presentar a ser presidente do colexio CPI As Revoltas polo partido ABN3. Se sai o gañador, vou poñer unha rede wifi aberta para todos os usuarios do colexio. Quero poñer nun rocódromo e unha pista de skate para facer máis deporte. Será obrigatorio ir de excursión unha vez por mes para desconectar dos estudos. De materia obrigatoria quero poñer natación e informática, que son moi importantes. A ser o partido de primeiro de ESO e somos o futuro, pero aínda así temos propostas firmes como mellorar as instalacións e facer actividades. Ademais, sabemos o procedimento para que estas se materialicen. Podemos falar cos profes, así como co equipo directivo e os diferentes órganos para leválos a cabo. Tamén, como dixemos, imos facer andainos para coñecer o medio ambiente, poñer unha radio escolar e nas clases, mentre os alumnos e alumnas fan os exercicios, poñer música relaxante non moi alta de volume. Listo esta primeira presentación, pois xa sin máis dilación imos co segundo candidato, Pedro Suárez. Bo día, eu son Pedro Suárez, de terceiro da ESO-B, presidente do Partido da Costa Galega. Sempre aceptamos propostas e novas metas. As nosas propostas do colexio son arranxar os baños, poñer unha actividade cada certo tempo escollida polos alumnos mediante unha votación, facer un grupo de convivencia onde varios alumnos liden cos problemas doutros, facer un grupo de repartir as horas lectivas do martes en varios días e poñer unha sala de xogos empregada nos recreos. Para a contorna serían organizar partidos amistosos cada semana de distintos deportes, preparar un cine ao aire libre ou pechado, poñer un supermercado non moi grande na contorna, poñer contenedores con debuxos para identificar onde se tira cada lixo e crear unha clase para nenos con discapacidades. E as nosas propostas máis importantes son as da costa. Serían poñer casetas de vixianza para controlar o furtivismo e poñer un aluguer de motos acuáticas, flyboards e hoverboards onde se podían alquilar con distinta moderación. Imos xa co terceiro candidato, neste caso, Lucía Suárez, Partido de Defensa Feminista. Adiante. Ola, bo día. Eu son Lucía, candidato do partido PDF, Partido de Defensa Feminista. Vou en terceiro B da ESO no colexio CPI As Revoltas e vou vos explicar en que consiste o noso partido que queremos conseguir. Queremos que haxa máis participación cultural, máis integración social para as mulleres e máis seguridade vial para todo o mundo. Nós defendemos que no concello e nos centros se respete a igualdade entre homes e mulleres, pois sempre que comezar a loita en algún lugar, aínda que a nosa loita é claramente universal. Así como a gota de auga perfora a pedra non pola súa forza, senón pola súa constancia, nós coa nosa constancia imos cambiar as cousas para mellor. Os grandes logros requiren tempo e paciencia, así que nós pedimos vos que nos deades a oportunidade de cambiar as cousas culturais, sociais e económicas. Desde o partido fomentamos as actividades nas que participe moita xente para facilitar así as relacións entre o alumnado, independentemente do seu xénero, religión, sexo, orientación sexual, etc. A integración social, o compañerismo e facer unha actividade na que se poida coñecer xente e facer amigos. Apreciaríamos moitísimo o voso voto para o noso partido porque creemos que o noso partido é o único que defende a igualdade
e que temos mellores propostas para o centro e para a contorna. Imos xa co cuarto candidato, Partido Pataqueiro, Miguel Blanco, cando queiras. Hola, bos días. Son Miguel Blanco Mouzo, presidente do Partido Pataqueiro, e as nosas principais propostas son as seguintes: facer torneos de diferentes deportes como brilé, fútbol e baloncesto e conseguir máis material deportivo, poder nalgúns recreos ir á praia e facer actividades na piscina, facer unha cantina e, se non fora posible, organizaríamos un local entre os do partido como que se facía para ir ás excursións. Trataremos que os profesores baixen os deberes e que non poñan todos os exámenes xuntos. Deixar telos móviles de forma educativa para sustituir os notebooks. Isto tamén implicaría poder leválos ás excursións. Tamén melloraremos cousas do Concello, como facer máis actividades no verán ou arranxar as estradas. Por último, arranxaremos os baños. E recordade, vota a tua terra, vota Partido Pataqueiro. Imos xa coa quinta candidata, Tania Pastoriza, República Democrática de Cabana, cando queiras. Bos días, o noso partido é o RDC, República Democrática de Cabana, e somos os máis veteranos, e coas mellores ideas, por iso votade por nós. As propostas para o Concello en actividades educativas, culturais e deportivas serían hípica, circuito de cars, club de running, para medio ambiente e urbanismo, poñer máis contenedores de reciclaxe, arranxar as carreteras do municipio, igualdade e integración social, reducir as barreiras, charlas para fomentar a feminismo e acabar co machismo e cos micromachismos, unha gran lacra da nosa sociedade. Propostas para o centro en actividades, colaboración con outros centros, realizar xornadas musicais e un martes ao mes nas 2 últimas horas facer algunha actividade aplicada para que non se fagan tan pesadas as clases. En organización, realizar dunha semana cultural que dure unha semana ou que houbera servizo de cafetería e poder levar o móvil ás diferentes actividades que realiza o centro. Melloras nas instalacións, material para todos os deportes. Nada máis, bueno, hasta aquí este debate. Eu sí que teño unha pregunta, que además dicíanme antes de empezar, non nos fagas preguntas. Pois sí. nada, moi breve. Dicía eu ao principio que isto sí que vos podería valer para polo menos acercarvos un pouco máis ao mundo da política, non? Sabíades como funcionaba todo isto ou coñecéchodelo a raíz desta clase prolongada, vamos? Quen me conta? Eu polo menos conocino xa cando fixamos esta actividade, pois dixeron as bases que tiñamos que facer e fomos facendo sobre a marcha con a axuda dos compañeiros da clase. Aprendimos moito de política, inda que non nos gustara. Algún máis? Gustouvos a experiencia de crear todo o partido dende o inicio hasta despois debates e mítins e todo eso? Sí, aprendemos moitas cousas. Bueno, pois eso é o que nos temos que quedar. Eu tamén aproveito e mando aí un recadiño aos nosos políticos que mira que ben respetaron os tempos, que isto é moi difícil en política, respetaron moi ben os tempos e ademais ideas claras e concisas, así que noraboa para vos e para os vosos profesores e gracias por vir. Nada. Chao, chao. Chao.